Os traballadores do Hospital do Barbanza concentráronse esta mañá ás portas do centro comarcal, onde gardaron un minuto de silencio pola morte dun traballador. O sinistro producíase a pasada tarde cando un operario dunha empresa externa que traballaba na instalación do sistema de climatización en quirófanos resultou electrocutado. Malia que o accidente produciuse na propia planta de urxencias, polo que a atención foi inmediata, non se puido facer nada por salvarlle a vida. Dende o comité de empresa do hospital quixeron con este sinxelo acto solidarizarse cos achegados da vítima e reivindicar a seguridade no traballo. Pasou na mesma planta onde está o servicio de urxencias, inmediatamente avisaron ao servicio de urxencias que foi correndo hacia ali e empezou as maniobras de reanimación, pero ainda así pois non sobreviviu. Para nós esta concentración, este minuto de silencio, ten dous sentidos: un, solidarizarnos coa familia e coas amistades do compañeiro fallecido, e outro, lembrar que os lugares de traballo teñen que ser lugares seguros. Para nós é algo impactante, porque realmente non está na nosa idea pensar que alguén vai a morrer electrocutado no noso hospital, non? Ahora, evidentemente, o proceso está en investigación por parte de prevención de riscos, de saúde laboral, e haberá que ver se hai algo que modificar, xa non só en este hospital, sino en outros hospitales, para que isto non volva a ocurrir. A Policía Nacional investiga agora as causas do suceso que lle custou a vida a este traballador, un home de 52 anos, natural de Oza Cesuras. A empresa, con sede en Miño, iniciara os traballos apenas un día antes deste tráxico suceso.